E seguimos a falar da nosa lingua, do presente da nosa lingua. Leva 20 anos traballando pola lingua. A Mesa pola Normalización Lingüística é unha plataforma independente que promove o uso do galego en todos os ámbitos sociais. E para falar sobre a Mesa está con nós o seu presidente, Carlos Callón. Benvido a Miraxes, boas tardes. Hola, moitas gracias. Que tal, Carlos? Boas tardes. Primeiro, antes de nada, que tal está de saúde o galego? Pois hai moitos síntomas que de logo nos deben levar á preocupación, non? Podemos dicir que neste momento estamos nunha encrucillada, non? Hai, como todos sabemos, unha perda de falantes nos últimos anos, non? Que nos debe levar a esa preocupación, pero tamén hai moitas posibilidades e moitas potencialidades para que o galego se recupere, non? Nese sentido, tamén, desde a Mesa entendemos que todas esas potencialidades se deben aproveitar e que se deben garantir os dereitos a calquera cidadán que queira facer uso da nosa lingua, pois que poida facelo, non? Nese sentido, hai, por exemplo, a mobilización que presentamos por o próximo 17 de maio. Non? E seguindo un pouco co diagnóstico, que habería que facer para mellorar a saúde do galego? Pois, en primeiro lugar, cumprir o consenso parlamentario que xa existe, non? Do ano 2004, o chamado Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, que marca unha serie de liñas, non? Que foron aprobadas por unanimidade no Parlamento, pero que aínda non se aplicaron. Nese sentido, en primeiro lugar, é importantísimo que se apliquen no ensino, non? Garantir que os nenos máis pequenos poidan recibir o ensino en galego, non? Nas zonas galegofalantes, e no resto, e nas zonas que xa maioría castelán falante, pois como mínimo un terzo do ensino, e no resto, cando menos, o 50%. É o que estamos a pedir, que tanto en primaria como secundaria, tanto eso, bacharelato como ciclos formativos, un mínimo do 50% do ensino en galego. Falando, por exemplo, deso dos máis pequenos, do ensino na lingua, próximo ano porase en marcha unha experiencia piloto en 10 unidades de Galicia, impartiránse clases únicamente en galego. Que opina a Mesa sobre eso? Sí, que lamentablemente propaganda da Consellería de Educación, en vez de cumprir o acordo de goberno polo cal a Consellería de Educación e Consellería de Educación, en vez de cumprir o acordo parlamentario que di que o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, que no sentido que antes indicaba, como mínimo 50%, ollo do que estamos a falar, en vez diso, o que fai é sacarse unha iniciativa piloto que polo menos non se corresponde coa realidade. Nestes momentos hai moito máis de 10 centros moito máis de 10 aulas de ensino que xa se están impartindo en galego. O decreto que está en vigor, a pesar de que non se está a cumprir maioritariamente, se hai profesorado que o está a cumprir. E o decreto que está en vigor, xa non o plan, o decreto, a norma legal de que nas zonas galegofalantes o ensino dos máis pequenos ten que ser xa en galego. Entón, iso é moito máis desas 10 unidades. Esas 10 unidades que a Consellería presenta como máximo e ademais como unha nova carreira de obstáculos, porque nin tan sequera se garantiría que os pais que queren escolarizar os seus fillos en galego que poidan facelo, posto que no último caso o Consello Escolar, o profesorado, poderá decidir que non se impartirá en galego. É unha fraude da Consellería de Educación. Nós, nese sentido, que pedimos, nós e moitos outros pedagogos, intelectuais, empresarios, etc., que apoiaron un manifesto promovido pola Mesa, o que piden é que se cumpra o acordo de goberno polo cal a Consellería de Educación é Consellería de Educación e que se cumpra o acordo parlamentario por unanimidade dunha vez, non? Porque do contrario é o de sempre. Moita retórica a favor do galego que despois non se corresponde con nada. Veremos o 17 de maio, ou Galicia, ou Pondal, ou Lingua Galega, a mesma xente que non fai nada para que se promova. Señora conselleira, cumpra coas súas obrigas, garante os dereitos dos cidadáns a poder ter a escolarización en lingua galega, cando menos nos mínimos. O galego está perdendo falantes, especialmente entre a xente nova e nas zonas urbanas. Está perdendo tamén espazos de uso. Antes usabas en algúns espazos que agora, ao mellor, tamén se están perdendo. Sí, claro, pérdese na xente nova, no ámbitos urbanos, cidades e vilas hai unha perda importante, non? Mesmo os estudos indican que hai vilas como Monforte ou Barco de Valdeorras que están máis desgaleguizadas que algunhas cidades, pero mesmo en termos cualitativos vemos como hai retrocesos importantes, non? Que eu, cando era pequeniño, ou vos cando eres pequeniños tamén, víamos que había unha cadea en galego, unha de 3. Agora mesmo hai unha cadea en galego de cantas, de 20, de 30, de 40, que decir, en termos cualitativos tamén hai un retroceso cando non hai adiantos. Unha cousa máis, que fai entonces a Mesa para promover o uso do galego, para normalizar o uso do galego en Galicia, e falamos tamén da mobilización do vindeiro 17 de maio, dese Día das Letras Galegas? Sí, o novo Estatuto de Autonomía, non é unha oportunidade histórica que ten que pode servir para mellorar a cualidade de vida dos galegos e das galegas, e tamén para solucionar moitos problemas dos galegos e das galegas, non? Nese sentido, desde a Mesa entendemos que tamén debe contribuir a solucionar os problemas de discriminación lingüística que continúan a suceder, non? Víamos un pai de familia que hai pouco, co amparo da legislación, lamentablemente, se era discriminado por pedir o menú en McDonald's de Ferrol en galego. Víamos o caso tamén dunha rapaza que acaba de ser despedida dunha asesoría en Pontevedra por falar en galego. Vemos o caso das parellas, repetidamente, cíclicamente, que teñen problemas por querer casar en galego. Nestes momentos é máis fácil casar en galego en Las Vegas
que en Galiza. Entón, claro, unha parella de Ferrol tivo que estar con intérprete. Quer dizer, estamos falando de situacións de xulgado de garda, non? A pesar de que iso aconteceu no propio xulgado. Son necesarias garantías para que esa situación cambie. En ese sentido, vai a movilización cidadá do próximo 17 de maio, non? Unha movilización cidadana que queremos pedir que o novo estatuto sea o estatuto da normalidade, que o galego teña o mesmo rango xurídico que ten o castelán. E por esa razón convidamos a toda a ciudadanía que participe, tanto os galegofalantes, como tamén aquela xente que pode ser castelán falante, pero que si desexa que este estatuto signifique garantías para quen queira exercer como galego e que poida exercer. Moi ben, pois marchamos. Únicamente unha última pregunta. Carlos Callón, ti de onde és? Pois dos Areeiros, que é un lugar da parroquia de Castiñeiras. De Ribeira, non? De Santo Xé de Ribeira. O Arousa. Xandra? Eu son de Lexas, da parroquia de Carantoña. Todos moi rurais, moi de vilas. Eu son de Vigo, do barrio de Ribadavia. Nos marchamos, Carlos Callón, moitísimas gracias. Marchamos, e precisamente viña isto a conto de que marchamos para falar de microtoponimia.